terceiro, dar conta tamén da morosidade do período medio de pago do cuarto trimestre do ano 2024. Cuarto punto, expediente 38-17-2024, aprobación inicial para baixa do inventario novial número 238. Antía. Bos días a todos e a todas. O que se está traendo aquí pois é unha proposta para dar de baixa o vial número 238 que se sitúa na zona da Relva, unha solicitude que fixo neste caso a Comunidade de Montes de Torneiros, porque pertence pois ese vial que está de alta no noso inventario, pois forma parte do monte comunal. Ten o informe favorable da arquitecta e o que se trae aquí pois é para proceder a súa baixa. Gracias. Estamos de acordo coa proposta. Sí, o Partido Socialista sí que está de acordo coa proposta, están todos os informes favorables para facer este cambio, para darlo de baixa e bueno, sí que me gustaría decir, ahora que empezamos o pleno, hombre, a orden do día un pouco escasiña para ter 8 concejales, 7 con dedicación exclusiva, 16 en nómina, asistindo a xuntas de goberno. Nos parece que conste en acta que a sobredimensión do equipo de goberno do Partido Popular non se traduce en puntos neste orden do día deste pleno. Nos parece escaso e dá as claras a intención, o que se lee entre líneas, é que vostedes non queren traer puntos a orden do día deste pleno e que queren pasar o rodillo xa nos despachos e xa non veñen nin o pleno. Gracias. Ben, a presente modificación que se trae aquí, neste caso sería a aprobación provisoria, xa que foi aprobado no ano 2010, o que se pretende é asustar a alineación que está marcada no plan urbanístico respecto ao marxen dereito da Avenida Domingo Bueno. No propio plan se recolle pois que a alineación está recollida unha distancia de 16,50 metros e o que se pretende pois é asustala pois a realidade existente nos edificios que xa están máis que consolidados. Neste caso, como xa dixen, esta modificación foi iniciada en novembro do ano 2009 e aprobada inicialmente con todos os informes favorables o pasado 11 de outubro do 2010. Os seus pasos a seguir, como xa recolle o informe do secretario municipal, sería, pois neste caso, proceder á aprobación provisoria e posteriormente pois proceder á aprobación definitiva, que sería por parte da Consellería competente en materia de urbanismo. Ten os informes favorables tanto do secretario municipal como da arquitecta. Neste caso, porque a modificación puntual iniciouse debido pois a un edificio que se sitúa en Domingo Bueno número 46. Este edificio contou nos seus inicios cunha licencia, pero a hora de construcción pois atendeu a alineación reflexada nos edificios lindeiros e foi pois neste caso cando se tivo que paralizar a obra, dado que non cumpría a alineación recollida no plan urbanístico. Abriuse os expedientes de disciplina pois que foron oportunos e o que deu lugar, tras facer unha consulta por parte do goberno no ano 2008, creo recordar, fixose unha consulta para ver se se podía tramitar como un erro material e o que lle respondeu a Xunta que non, que se tenía que facer mediante unha aprobación, mediante unha modificación puntual do plan para reflexar, pois, como xa digo, a alineación existente nesa zona. E por elo, pois no ano 2009 se iniciou o expediente. Neste caso, bueno, pois nas comisións informativas respecto á modificación non se, bueno, se tratou respecto a que, bueno, pois que se podía facer mediante unha adaptación do plan. Entendemos que temos que continuar neste caso co expediente que se iniciou no ano 2009 en canto ás obras que
alusión ao Partido Socialista nas comisións, informar que xa se avisou o arquitecto municipal para que fixera a inspección pertinente para ver se esas modificacións, se esas obras, se trata pois das obras que solicitou o promotor mediante unha comunicación previa de obra menor, ou polo contrario, pois se tratan de obras non reflexadas ou de obras maiores. Neste caso, pois se fará a correspondente inspección e esperaremos a ver que di o arquitecto municipal. Grazas. Ben, neste expediente creo que temos que poñelo en contexto, no sentido en que se no 2003, a finais, en decembro de 2003, que entra en vigor o Plan Xeral de Ordenación, e hai que dicir que ese Plan Xeral era en base á lei do 2002, a 9/2002. E posterior hai unha lei nova que está vixente que é 2016. Tratar de corrixir no prazo de 4 anos, 4 ou 5 anos, do 3 ou 5, o que se detectou cando hai un volumen de licencias importante por aplicación dese Plan Xeral. Neste caso, por parte dos técnicos, advírtese que hai unha incongruencia sobre edificacións existentes e unha nova alineación do Plan Xeral. Estamos de acordo, deixando fora de ordenación edificacións que non son antiguas, moi antiguas, por tanto, era deixar nunha situación de fora de ordenación total a esas edificacións. Ben, nese plazo de 4 ou 5 anos, abordar o ben o erro material que se pretendeu ou unha modificación puntual era o razonable, porque ainda está no período de aplicación dese Plan Xeral. Que se inicie, despois de que nos deixáramos ao goberno no 2010, esa modificación que se aprobe, iniciou-se no 2009, pero que se aprobe inicialmente en novembro do 2010, está dentro deste plazo. Logo hai un goberno Partido Popular hasta o 2015, e esa modificación que se aprobou inicialmente co Partido Popular queda parada. E obedece unha razón, que xo dixe na comisión informativa, obedece unha razón que xa se iniciara tamén por parte do goberno anterior do BNG, que rematou no 2010, esa modificación xeral ou esa adaptación do plan a nivel xeral para aplicalo á nova normativa ao 100%. Porque había moitas incongruencias no plan xeral e non tiña moito sentido estar sempre continuamente con modificacións puntuais. Dentro desa lógica, iniciamos esa revisión do plan xeral, o Partido Popular continúa con esa revisión, entrégase o documento por parte do equipo redactor da proposta de modificación do plan xeral no 2013 e queda aí parada hasta o 2025, situación actual. É certo que no 2015 o 2019 o goberno Partido Socialista e o goberno final do 19 a finais do 21 eses 2 anos, e ese plan xeral non se revista. Pero vostedes xa levan un tempo razonable para que en vez de estar impulsando modificacións atrasadas que impulsaran, porque aparte foi elaborado esa proposta inicial polo seu partido, iniciaran esa modificación xeral do plan xeral. E non se fixo. En cambio, sí que se impulsan modificacións urbanísticas de forma puntual que, máis que obedecer ao interés xeral, que sería outra posición, obedece a intereses particulares. E seguramente, dentro dos intereses particulares, que son lexítimos, o que si non é moi lexítimo é a connivencia de quen goberna con os intereses particulares. E iso está acontecendo na actualidade. Este non é un caso distinto. Por tanto, o que procedería neste caso sería unha modificación do plan xeral no seu conxunto. Porque hai moitas situacións, e xa verás ben, xa levan un tempo prudencial no goberno para saber cales son as deficiencias que hai a día de hoxe a nivel urbanístico, a nivel de ordenación do Porriño. E son varias. E son varias que atenderían ao interés xeral. Non atenderían ni serían impulsadas por intereses
particulares, como é o caso que nos está vindo agora aquí e como xa viu atrás outro. O outro é ainda máis sangrante, máis preocupante e urbanístico que este. Este é unha modificación que, en certa lógica, é de xustiza. Non polo promotor actual, é de xustiza para darlle seguridade xurídica ás edificacións, propietarios das edificacións existentes en Domingo Bueno. Esa é a xustiza. A xustiza non é beneficiar a un promotor que comprou hai poucos meses esta solar que estaba con expediente de disciplina urbanística. En cambio, dáselle ou por acción ou por omisión autorización para facer obras de conservación nunha obra inacabada. Por tanto, sempre está a potestade do goberno de iniciar accións de disciplina urbanística. Non o fixo. E poderá dicir, e non se fixo antes, porque antes estaba parado e non había accións. Antes ninguén entrou dentro a facer ningún tipo de obra, nin de conservación, ni de limpieza, ni de nada. Estaba parada. Ahora, continúase e iníciase antes de ter esta proposta de modificación puntual rematada. Esa é a gran diferencia. Ou por acción ou por omisión. As dúas son graves. E está acontecendo. Nos vamos a votar a favor da proposta por unha razón. Pola coherencia no noso posicionamento urbanístico. Que vostedes non poden defender. E digo contra a claridade, non o poden defender. Porque probas hai para ir desmontándolle cada unha das propostas que ven vindo aquí. O que instamos no BNG é a que paren xa con modificacións puntuais, que poñan sobre a mesa a proposta de modificación que queren. A que xa redactada ten moitas deficiencias que nos, no caso de que veña previa a unha comisión ou veña a un pleno sin debate previo dos grupos, vamos a poñer moitas oposicións a esa proposta que está hoxe día redactada. Pero o que teñen que facer é vir coa proposta que hai, mirar onde hai que actuar, onde hai que modificar, onde hai que gañar espacios públicos, e aí estaremos apoiando ao goberno no sentido do novo plan de ordenación, onde corrixa o que hoxe en día está mal, o que hoxe en día non resolve o plan xeral. Pero aí non teñen que apostar. Teñen 3 anos por diante para apoiar na mesa o novo plan xeral de ordenación. Porque se non é así, calquera proposta que veña de posición puntual do plan xeral, o INEA votará en contra. O tempo xa se acabou. Ese marxen de 2 anos, 3 anos de adaptación xa acabou. A nivel urbanístico xa acabaron. E deben ter axenda propia. Deben ter axenda propia no tema urbanístico e ordenación. A axenda urbanística non a marcan os promotores. Teñan iso claro. A axenda urbanística non a marcan os promotores. E a día de hoxe, o que está acontecendo é que a axenda urbanística está marcando os promotores no porriño. Con a connivencia da alcaldía e do goberno municipal do Partido Popular. Esa é a realidade urbanística. Ben, pois o Partido Socialista considera que esta é unha modificación parcial máis das que trae a Consellería de Urbanismo e este goberno. Todas van cortadas polo mismo patrón, que é beneficiar a fins, ao Partido Popular, a empresas, a empresarios e a membros de lista, incluso indo para máis a carrexa votos que traballan arreo cando tocan eleccións. Falo de doantes de sangue, esa compra, por exemplo, ainda con unha modificación, esa compra dese baixo. Sabedes que aí, saber de sobra que aí hai o que hai. Falo tamén do edificio da parada de taxis, donde hai intereses con a relación de parentesco da concelleira. E falamos ahora desta modificación puntual, non? Unha modificación puntual que sí que é certo que beneficia a máis xente da que comenta a concelleira, que é a do edificio, pero sí que está claro que é un beneficio para todos os propietarios deses pisos e garaxes que están en esa zona, pero sí que notamos, e xa na comisión ya advertimos,
que viñamos notando irregularidades graves nese edificio que sale beneficiado e que vai comprar unha fin o Partido Popular, un empresario coñecido de Porriño, e sale beneficiado porque nos consideramos que non se actúa aí a licencia que ten da que consta para facer pois, esas obras son de conservación e mantemento e o que se fixo, ustedes ben o saben, e non había que esperar a comisión, son obras de mellora, en este caso de mellora por instalación de gas e tamén por electricidade, ¿no? Cando non hai ni licencia de ocupación neste caso. Por tanto, é unha máis, non vamos a opoñernos a que se regularice a situación en esa rúa, entre eses díxitos que vostedes propoñen. Animamos a este goberno a que deixe de seguir eses intereses particulares de empresarios que lle están dictando todos os días que movimentos ten que facer sin pensar no interés xeral, ¿no? E este interés xeral mirarase cando vostedes presenten un plan xeral falando con toda a veciñanza, con todos os interesados, cousa que non se mira visos de que sea así, ¿no? Sin máis, o Partido Socialista non se vai opor, digo, polo interés xeral, pero sí que poñemos un pouco a lupa sobre esta inspección que vostede encargou, que dice que encargou. Miraremos como terminó o asunto, porque hai doutrina do Tribunal Supremo onde dice que estas obras de instalación de gas e luz se consideran melloras, por tanto, non entrarían dese tipo de licencia que hai para este tipo de edificios con paralización, ¿no? Nada máis. Ben, neste punto, o Pleno da Corporación, o 24 de xuño do ano 2024, pois declarou deserta a licitación da concesión do Servicio de Explotación e Xestión do Aparcadero e Soterráneo Público Municipal sito na Avenida de Galicia, despois de feitas as correspondentes notificacións por parte da entidade que había concurrido a dita licitación, a entidade 1965 Solutions SL formulou un recurso de reposición. Deste recurso de reposición deuselle traslado á Secretaría Municipal para que emitise o informe xurídico correspondente e en este informe emitido polo Secretario Municipal, despois de analizar o contido das alegacións do recurrente e despois de analizar o fondo do recurso, pois conclúe que procede desestimar dito recurso de reposición e manter, polo tanto, a resolución de declarar deserta dita licitación. Nos manteremos a posición que mantivemos no anterior pleno, onde se declara deserto a proposta en base ao informe da mesa de contratación, pero creo que non é suficiente. Non é suficiente contraer aquí un requisito, aparte un procedimento, porque o órgano competente é o pleno para resolver un recurso. E seguramente, depois deste recurso que se desestima, pois habrá unha reclamación no tribunal, habrá unha reclamación no contencioso administrativo. Parece que iso non queda descartado, non? Pero o que hai que abordar é que quere facer o Partido Porriño, que quere facer o Partido Popular con este aparcamento. Porque é certo que apostou inicialmente por adxudicar este servizo a unha empresa. Logo de declarar deserto, o Partido Popular deixa caer a preguntas da oposición que non descarta unha xestión directa destas instalacións. E logo sorprende que no informe que fai Secretaría
no penúltimo parágrafo que recolle no seu informe, dice que en todo caso esta empresa, xa que se desestima por parte dos servicios xurídicos este recurso, en todo caso terá a empresa a oportunidade de formular correctamente a súa oferta á próxima convocatoria de licitación pública para a adjudicación da concesión para a explotación do Parque da Unidade de Galicia. O secretario municipal que está avanzando. As intencións do Correo Municipal está avanzando que xa teñen decidido unha nova licitación deste aparcamento. Por tanto, o que vostede dixo no seu momento de que esa opción de xestión directa estaba sobre a mesa, en que queda? O secretario municipal ten tamén algún tipo de connivencia coa empresa, por tanto, xa lle avanza o camiño para poder ir e que faga as cousas ben xa con antelación para poder ter xa unha adjudicación no futuro. Claro, é que este tipo de cousas dá a esa mala interpretación ou correcta interpretación, depende como miremos, no? Do que pensa o Partido Popular no seu inconsciente. Nós queremos que se resolva esas incertidumbres. Queremos que diga claramente o Partido Popular, que diga ben claramente a alcaldía que é o que quere facer con o aparcamento. Quere poñer ao servizo como na actualidade de forma irregular, que unha empresa privada onde xa acabaron as prórrogas para esa xestión siga prestando un servizo, siga cobrando, siga utilizando instalacións públicas sin ningún tipo de regulación contractual. Quere seguir mantendo esa situación de ilegalidade. Xa non falo de irregularidade, falo de ilegalidade, porque esa é a realidade que hai a día de hoxe con ese aparcamento. E miran para outro lado. Miran para outro lado con toda a cara do mundo. Cando, e teño que relembrar unha vez máis, cando o señor Alejandro, o señor alcalde, é quen alardeaba da bandeira ben alta de ser o máximo defensor da legalidade e transparencia do Concello de Porriño. Que xa pelexaría para que os intereses do Concello de Porriño estivesen sempre a salvo. A salvar os intereses do Concello de Porriño é deixar que unha empresa como esta xestione de forma irregular un aparcamento onde lle cobra a xente que quere aparcar ali. Sí, claro, depende con que lupa se mire. Depende con que ollo se mire. Hai 4 anos había uns ollos distintos. A día de hoxe hai outros ollos distintos. Claro, entón adaptámonos e defendemos esa situación. Os que despilfarraban, os que roubaban, sempre son os outros. E eu non estou dicindo que se roube. Ora, si se despilfarra, si non se está defendendo o señor Porriño neste caso concreto. Non se está defendendo. Por tanto, só pido unha cousa. Que tome a decisión que para nós acertada é rescatar, tomar man dese aparcamento, facer a modificación orzamentaria necesaria para dotar de persoal que faga mantemento e xestión dese aparcamento e é posible. O Concello pode asumir esa xestión. Pode asumila. Ora, non sigan esta situación, porque vai acabar, e saben ustedes ben, vai acabar seguramente con responsabilidades penais. Están xogando con iso. Nós votaremos a favor da desestimación dese recurso. Bueno, pois o Partido Socialista non se vai opor, evidentemente, a que se desestime este recurso, xa que ten unha fundamentación legal polo informe, visto o informe do secretario municipal, inda que en algúns puntos non estemos de acordo con algunha observación, como, por exemplo, nos creemos que está demostrado que, a pesar de que a denominación social sea diferente, creemos que o CIFE o mismo está demostrado que é a mesma empresa, ¿no? a que optou por concursar para que se adxudique o contrato, ¿no? Bueno, máis alá diso, sí que no informe encontramos estas incongruencias, ¿no? Por parte do secretario municipal, que tiña que decilo, pero o Partido Socialista xa o propuxo, ¿no? Nos propomos que o parking
pase a mans públicas, pase a man do Concello e, sobre todo, que se utilice para darlle solución ao tema do aparcamento, sobre todo cando se termine de construir o auditorio. Nos consideramos que é un sitio ideal para dar cobixo a eses usuarios desa instalación que se vai a abrir, ¿no? E consideramos que debería ser gratuita, incluso, igual que se pagan alquileres de zonas de parking por todo o Porriño e se fan gratuitos, nos consideramos que xa que é noso, pasa a ser noso, se rescatase, pois consideramos que tamén debería utilizarse para parking público e gratuito. E fago memoria, fai no novembro, decembro de 2021, vostedes sacaban vídeos en redes sociais sobre a explotación deste parking e fai cousa de mes e medio pasamos por ali e a situación é lamentable e creo que tedes que tomar medidas. Ali hai casi 40 extintores que a ese día estaban caducados e non tiña vistas de mellorarse esa situación. Había tramos de máis de 100 metros do garaxe con 200 plazas sin luz, a oscuras, e as zonas, a limpieza de zonas comuns, sobre todo na zona que dá cara a Mos casi, ao final da Avenida Galicia, daba auténtica pena. Coches abandonados, encontramos ali. Eu creo que tedes que tomar medidas e poñervos duros con esta xunta, porque calquer día hai un incendio e non estamos cubertos, non estamos cubrindo nin protexendo a xente, os usuarios dese parking que pagan religiosamente, non? Mais alá diso, o Partido Socialista vai se abster, non se vai opor a este recurso, e sí que nos xa adiantamos que prevemos polo informe do secretario e pola situación do contrato que vai haber un recurso no TACDAL tamén, non? Eso sí que lo avanzamos. Gracias. Ben, bueno, porque cortiña. A protección do medio ambiente e loita contra os incendios forestais e a prevención de sancións aos propietarios de parcelas deben abordarse de forma conxunta mediante iniciativas sostibles que promovan a seguridade e o cuidado do noso territorio. No Porriño, a acumulación de biomasa en terreos abandonados, a falta de limpeza preventiva e a proliferación de especies invasoras como o eucalipto agravan o risco de incendios, aumentando a vulnerabilidade ambiental do municipio. Paralelamente, a reforestación con árbores autóctonas como carballos, castiñeiros, sobreiras, bidueiros ou madroños demostra ser unha solución efectiva para prevenir incendios, revitalizar os ecosistemas e mitigar os efectos do cambio climático. Ademais, a recente emisión de requerimentos masivos para a limpeza de parcelas en Porriño xerou preocupación entre os veciños e veciñas, evidenciando a necesidade de medidas que combinen obrigas legais, apoio técnico e incentivos para promover unha xestión sostible do territorio. Polo exposto, instamos o Concello de Porriño a programar un programa municipal de reforestación e limpeza preventiva, crear un programa municipal que combine a limpeza preventiva obrigatoria de parcelas con iniciativas de reforestación mediante suministro de especies autóctonas como carballos, castiñeiros, sobreiras, bidueiros e madroños. Tamén, no punto número 2, solicitamos colaboración interinstitucional, solicitar a Xunta de Galicia que financie ou cofinancie o programa no marco das políticas de transición ecolóxica co obxectivo de asegurar recursos suficientes para as accións de prevención e reforestación. E punto número 3, propomos campañas de sensibilización e impulsar campañas públicas para informar a ciudadanía sobre a importancia da limpeza preventiva de parcelas para evitar sancións, sobre os beneficios ambientais e sociais da reforestación con especies autóctonas e a mellora da biodiversidade e a mitigación dos riscos asociados aos incendios. Gracias. Ben, nos sorprende que o Partido Socialista traia esta moción aquí ao pleno, xa que cando se trouxe aquí a solicitude para poder adherirnos ao convenio con SEAGA, foi o único partido que votou en contra, porque non estaban de acordo en que o Concello se adherise a este convenio que esa xunta sacou no ano 2018, se prorrogou 2019,
ata día de hoxe se foi prorrogando, e quero recordar que vos, dende 2019 e 2021, están gobernando respecto a esta materia, non fixeron nada, polo cal nos sorprende que traen este tipo de mocións. En canto a reforestación, sí estamos de acordo en que hai que facer unha liña referente a isto, pero, bueno, primeiro hai que limpiar para poder reforestar. En canto ás axudas que nos xa encoamos, o primeiro foi, por neste caso, facer unha solicitude á Xunta de Galicia para que no novo convenio que firmen con SEAGA pois se declaren, se poden ser todas, pois genial, pero, bueno, entendemos que todas non poden ser porque non reúnen as condicións para que se declaren como zonas de alto risco de incendios, para que podan os propios propietarios facer convenios directamente con SEAGA e que proceda a SEAGA, pois en este caso, a facer as limpezas, como xa fixeron outros concellos, convenios que poden durar ata 3 anos e que os veciños e veciñas sí que nos foron preguntando pois neste asesoramento pois persoal que se lle foi dando non somente nas parroquias, senón tamén no propio concello, para poder axudar tanto en materia de poder pois pedir as prórrogas correspondentes, como incluso a nivel de catastro, porque o que está pasando é que moitas fincas está detectando pois que non están correctamente topografiadas no catastro, e así os estamos axudando. Por outro lado, en canto ás xornadas informativas, bueno, recordar que nós fixemos unha xornada informativa no mes de decembro, antes de que se lle enviaran as cartas, vale, a todos os veciños e veciñas, que se fixo o 17 de decembro en concreto no Centro Cultural, onde se convocou pois, a todas as parroquias, os cales pois, hubo asistentes, e que nos gustaría que houvese pois, moitos máis para que se fosen informados previamente a esta chegada masiva, como recolle a moción, para poder explicar pois que era o que iba a ocurrir. Ademais desto, xa se informou os veciños e veciñas que no mes de setembro pois, xa iba a facer inspeccións de como se atopaban as parcelas que se encontraban, neste caso, nas feixas secundarias, para que foran limpiando, e se querían vir a informarse, neste caso, no Concello, polo cal nos sorprende, xa digo, bastante que nos traigan esta moción cando no seu goberno, máis alá da realidade, que respecto a isto non fixeron moito. O noso voto, neste caso, va a ser en contra. Gracias. Hola, boa tarde, bos días a todas. Bueno, eu creo que aquí, máis que tratar unha cuestión forestal no Concello de Porriño, estamos falando dun problema estrutural galego que ameaza a metade occidental dos concellos de Galiza. Todo isto ven a colación por unha carta emitida desde o Concello, no que se obriga as persoas particulares de parcelas pois a limpeza nun determinado espazo de tempo. Nesa carta tampouco se especifica que ese prazo pode ser ampliado, e a ese prazo novo ampliado se poden acoller todas as persoas. A resposta por parte das persoas sobre esta carta foi de malestar e de certo rexeitamento, pero eso é lóxico. O escenario forestal que existe hoxe en día en todos os concellos galegos é un escenario nefasto, produto de políticas do goberno da Xunta contrarias a unha política forestal sustentável. A moción do PSOE incide na reforestación como unha das solucións, ou como a solución inmediata para a prevención dos incendios forestais. Se fala nesta moción da implementación por parte do Concello, un convenios coa Xunta, de plantacións de árbores propias en contraposición de árbores alóctonas que aquí se denominan invasoras. Hai que ter claro tamén que as especies invasoras, a acacia é unha especie invasora, pero para a Xunta de Galicia o eucalipto non o é, pero é lóxico esa posición do goberno da Xunta, porque realmente irían contra dos intereses de quen realmente dirixe a política forestal na Consellería de Medio Rural e na Consellería de Medio Ambiente, que non son máis que macroempresas como Ence ou agora Altri. Nós desde o BNG
temos unha visión un pouco máis ampla do que debe de ser a prevención dos incendios forestais. Nos creemos que a visión ten que ser multifuncional. Non somente se trata dunha reforestación, que sí, desde logo ese é un inicio de camiño. Consideramos tamén que ten que haber unha regularización agraria e gandeira, segundo o uso das parcelas, e para iso, cando fora goberno bipartito da Xunta de Galicia entre o 2005 e o 2007, creamos o Banco de Terras, o Bantegal daquela, no que calquera persoa que tivese as súas parcelas a monte podía integralas nese Banco de Terras e despois de ser alugadas por persoas que sí teñen real interese en que haxa unha produción forestal, agraria e gandeira sustentável. Desde o BNG consideramos que esta moción é un inicio cara a esa xestión sustentável, aínda que se queda un pouco escasa de contidos. Entón, votaremos a favor. Vamos a ver. É difícil, o que é difícil de entender é que vostede recoñece que a reforestación é unha idea que lle parece ben e despois voten en contra porque votamos en contra o convenio do SEAGA. É dicir, máis ben é de vengativo, ou vengativa neste caso, ese argumento, ten pouco argumento, nunca mellor dito, porque ao final vostedes o que están facendo é votar en contra porque o PSOE votou en contra. Nós votamos en contra, e recordo perfectamente que falou o meu compañero Sergio, porque consideramos que é un chiringuito para darlle de comer a fins o Partido Popular e aproveitan estas talas masivas que están facendo ahora en Porriño, que van a facer para lucrar e baixar o precio da madeira. Por iso votamos en contra. Que non ten nada que ver ca reforestación que planteamos na moción do Partido Socialista. Que non ten nada que ver. Ele confunde touciño que a velocidade, totalmente, cando fala disto, sí. Porque estáse basando nunha votación e temos uns argumentos para votar en contra dunha idea, o BNG vai votar a favor, que consideramos que é boa e ben que ni pintado ahora mismo. Despois de desbrozar, facer un replanteo con reforestación de árbores autóctonas, xa me dirá que por que vota en contra. Podo entender que me diga, pois non temos cartos, pues, vale, non temos partida económica, vale, perfecto, pero non, porque votaron en contra do convenio que se haga, é dicir, inexplicable. Bueno, lamento que teñan esa decisión, ustedes se equivocan, outra vez, pero bueno, non me sorprende esa decisión que toman vostedes cas moción do Partido Socialista. Moi ben, perfecto, gracias. Bueno, pois o Partido Socialista do Porriño trae unha moción para mellorar a sinalización vial, especialmente a que afecta ao tráfico rodado de mercancías nos accesos e saídas de Frigolouro. Que no Porriño, concretamente na saída da A55 hacia o centro do Porriño, en sentido a Vigo, atopámonos con que non existe sinalización vertical neste ramal, prohibindo o acceso ao tráfico de mercancías pesadas hacia o casco urbano pola rúa Progreso e, a súa vez, de obrigación de sentido en dirección á rotonda Costilleta de Mous. Esta falta de sinalización no vial provocou que varios camións se dirixeran a realizar descargas en Frigolouro e non optasen por desviarse hacia a industria cárnica polo lado correcto, e se visen atrapados no paso a nivel ante a imposibilidade de realizar o xiro na rúa Bos Aires, obrigando os transportistas a realizar numerosas manobras para dirixirse ao seu destino, ante a imposibilidade de por realizar un cambio de sentido. Por outro lado, accedendo a Frigolouro, dende a PO 331, dende a Rotonda do Cristo do Belén, sí que nos atopamos sinais de aproximación na rúa de Bos Aires, indicando a prohibición de continuación desde a intersección con Travesía do Matadeiro pola que se accede á empresa. Pero neste trayecto de saída, tras a descarga dos camións, ao final da Travesía de Matadeiro, non existe sinalización de prohibición de xiro á dereita en Bos Aires para o tráfico pesado. E no seu defecto, existe unha sinal que indica a prohibición de acceso a vehículos destinados ao transporte de mercancías, entendéndose como tales camións e furgóns independentemente da súa masa, excepto a parking. Esta é outra cuestión que será dudas, xa que nos alrededores atopamos 3 estacionamentos e non se indica que non podan ser utilizados ou empregados. Moitos son os exemplos de sinalizacións verticais en mal estado nas nosas rúas que dan unha imaxe de falla de cuidado e mantemento xeral da cidade, tal como deixamos constancia en plenos anteriores.
polo que entendemos que se fai necesario un repaso serializado que mellore a información que se ofrece en seguridade vial, así como o aspecto de cuidado xeral das mesmas. Por anteriormente exposto, o Grupo Socialista do Concello do Porriño parecenos urxente actuar dada a falla de seguridade en materia de tráfico como a mala imaxe que estas sinais dan do noso municipio, trasladando ao pleno nosa preocupación e planteando a adopción para a súa aprobación polo pleno municipal dos seguintes acordos. Instar ao alcalde do Porriño ao concelleiro responsable de seguridade e tráfico para que se realice unha revisión exhaustiva e se actualice a sinalización dos viais municipais en mal estado con información errónea ou directamente inexistentes e instar ao Ministerio de Fomento para mellorar e actualizar as señais da súa competencia no que se refire aos accesos ao Porriño dende a 55. Teño que puntualizar que dende que se presentou esta moción, dende que se registrou, sí que está ben, alégame que sean tan efectivos que en canto registramos colocasen unha sinal que faltaba xusto debaixo do sentido obligatorio. Ainda así, parecenos que unha sinal bastante pequena e que aí habría que poner unha máis grande para os camións que saen despois da descarga e despois habría que modificar esa sinal de prohibido o acceso a camións exceptuando a parkings, habría que puntualizar a que parking sí que se pode, que sería neste caso o do Froiz. Moitas gracias. Ben, nós xa dixemos na comisión que estamos de acordo con a moción, pero o primeiro punto a que hai que instar é o Concello do Porriño, pero para que poñen coñecemento de quen é competente desa rúa, tanto Progreso como Bos Aires, nese tramo que o competente a día de hoxe, porque a transferencia aínda non se efectuou, é a Xunta de Galiza. Aí mirouse claramente unha falta de observancia por parte do Concello do Porriño para que, coa esa remodelación da Rúa Progreso e a Rúa Bos Aires, se colocasen as sinalizacións adecuadas para o servicio municipal. É certo que o Frigulouro só ten agora un acceso e saída que é pola Rúa Progreso, de cara a Cristo de Belén, non pode ter outro, e se hai, como se recolle na moción, e se é certo que na saída 55 ou no cruce do enlace de Costelleta non hai a sinalización correspondente para evitar que haxa camións de alto tonelaxe ou moi longos que non poden acceder pola Rúa Progreso hacia o paso a nivel, non? Iso hai que correxilo, estamos de acordo con a moción, e a ver se a Xunta o corrixe canto antes, non? Porque que non ten que facer a Xunta de Galiza e certo a instancia do Concello do Porriño. Bo día. Esta moción en relación do 75 aniversario da morte de Castelao e vou na ler porque foi metida de urxencia e non é coñecida pola corporación. Podemos afirmar sen ningún xénero de dúbidas que Alfonso Daniel Rodríguez Castelao é a principal figura política e cultural da historia contemporánea de Galiza, unha condición que deriva dunha trayectoria vital guiada pola integridade ética, a loita contra todo tipo de discriminacións e de desigualdades, a defensa dos dereitos nacionais de Galiza e a militancia no internacionalismo solidario. Todo o pensamento e a obra de Castelao emana do seu compromiso político e social que o levou a participar activamente nas principais organizacións do nacionalismo galego, primeiro nas Irmandades da Fala, coa asistencia á primeira Asamblea Nacionalista de Lugo en 1918 e máis tarde xa no período republicano coa fundación do Partido Galeguista en 1931. A súa obra literaria e artística destes anos é plenamente consecuente coa toma de posición en defensa do país, da cultura, da lingua e das aspiracións de xustiza e liberdade do pobo galego. Nos anos 20 a súa actividade centrouse no ámbito cultural con creacións senlleiras como Cousas ou o álbum e a exposición Nós e mediante a participación en iniciativas como o grupo Revista Nós, o Museo de Pontevedra ou o Seminario de Estudos Galegos.
Nos anos 30 asumiu cargos de responsabilidade política no Partido Galeguista e exerceu como deputado nas Cortes da República entre 1931 e 33 e a partir de abril de 1936. Neste período centrou grande parte dos seus esforzos na expansión do Partido Galeguista e na campaña polo Estatuto de Autonomía, finalmente aprobado no plebiscito popular o 28 de xuño de 1936. Un estatuto que non vía como un punto de chegada, senón como o primeiro paso para o desenvolvemento do autogoberno de Galiza. Por este firme e inquebrantável compromiso co seu país, Castelao tivo que pagar un alto prezo, primeiro co desterro a Badaxoz, entre 1934 e 35, decretado polo goberno dereitista de Lerroux, e a partir do golpe de Estado fascista de xullo de 1936, momento no que tomou partido en defensa da legalidade republicana e de Galiza, sufrindo unha persecución implacável materializada nun expediente de responsabilidades políticas no espolio da súa casa e dos seus bens, nunha multa de 75.000 pesetas que tivo que pagar a súa familia e na depuración como funcionario público. A persecución e o asesinato dos principais líderes do nacionalismo e do republicanismo galego, compañeiros e amigos seus, marcou fondamente a Castelao. Por iso, a partir de xullo de 36, un dos obxectivos centrais da súa vida foi a denuncia dos crimes da ditadura e a lembranza, dignificación e recuperación do exemplo das vítimas da represión franquista. Desempeño xurdiu a escolla do 17 de agosto, data do asesinato do seu grande amigo Alexandre Bóveda, como Día dos Mártires Galegos, Día da Galiza Mártir. Deste mesmo compromiso naceron neses anos de guerra e exilios álbumes de guerra, Galiza Mártir, Atila en Galiza e Milicianos. As campañas de propaganda na URSS, 1938, Estados Unidos e Cuba, 1938-39, e o asentamento definitivo con Virxinia Pereira en Bos Aires a partir de 1940. Male a derrota e a enfermidade que o consumía pouco a pouco, aínda tivo azos para impulsar a creación da Irmandade Galega 1941, para publicar o libro Sempre en Galiza, 1944, e outras obras como Os vellos non deben enamorarse, As cruces de pedra na Galiza, para promover a fundación do Consello de Galiza, 1944, do que foi o primeiro presidente para pronunciar discursos históricos como Alba de Gloria, 1948, e para defender por todos os medios a aprobación definitiva do Estatuto Galego polas Cortes da República, obxectivo que non chegou a haber realizado plenamente. Toda a súa vida e a súa obra, depositada na súa maior parte no Museo de Pontevedra pola súa vontade e o empeño personal de Virxinia Pereira, constitúen un inmenso legado político e cultural que é preciso administrar e divulgar, facendo que os seus ideais se fagan realidade na Galiza de hoxe. Temos a obriga de honrar e celebrar a unha das persoas máis senlleiras da historia de Galicia. Temos a obriga de facelo sendo fiéis ao seu pensamento, a súa obra e o seu compromiso político que constitúen unha unidade indisolúvel. O primeiro presidente de Galiza foi un demócrata íntegro e exemplar. Todo o que fixo e dixo Castelao ao longo da súa vida e en todos os lugares do mundo nos que estivo foi esencialmente política ao servicio da nación e do pobo galego. Como deixou dito Virxinia Pereira, toda a arte de Castelao, debuxos, conferencias, son esencialmente política. Inmediatamente despois da súa morte, o franquismo iniciou a construcción dunha versión manipulada de Castelao, enxalzando o creador e o artista xenial e atacando, ocultando ou minimizando a súa trayectoria e obra política. Continuar con esta visión distorsionada, convertelo nun mito desprovisto de ideoloxía e de compromiso político, utilizalo como estandarte en contra dos ideais que defendeu, constitúe unha fraude histórica. Constitúe, unha fraude histórica e unha negación do legado inmenso que nos deixou. Cando se veñen de cumprir 80 anos da publicación no exilio de Sempre en Galiza e da fundación do Consello de Galiza, considerado o primeiro goberno galego, e cando se cumpren 75 anos do seu pasamento en Bos Aires, o Grupo Municipal do BNG presenta a seguinte proposta de acordo. Primeiro, solicitar ao Goberno da Xunta o recoñecemento de Castelao como primeiro presidente de Galiza e o Consello de Galiza como primeiro goberno galego da etapa contemporánea.
Segundo, apoiar a declaración de 2025 como ano Castelao. Terceiro, instar o Goberno municipal a impulsar unha programación municipal propia que poña de relevo a dimensión política de Castelao, o seu compromiso con Galiza, a súa obra artística e literaria, o seu humanismo e internacionalismo solidario. E dedicarlle a figura de Castelao dentro do presente ano unha rúa, praza ou equipamento significativo. Gracias. Que é para solicitar ao Goberno do Estado a aprobación inmediata dun Real Decreto lei individualizado sobre as axudas en materia de transporte. A exposición de motivos di así: a derrogación o 22 de xaneiro do Real Decreto Lei 9/2024 de 23 de decembro polo que se adoptaran medidas urxentes en materia económica, tributaria, de transporte e seguridade social, grazas aos votos en contra do PP, Vox e Junts, é unha pésima noticia para miles de galegos e galegas que desde 2023 puideron beneficiarse da gratuidade das bonificacións do transporte público, reducindo a carga económica para as familias traballadoras ao tempo que contribuía a diminuir a dependencia dos vehículos privados na mobilidade diaria. O BNG ten criticado xa noutras ocasións a utilización dos chamados Real Decretos ómnibus que polas diferentes materias que regulan fan difícil a súa avaliación e fixar un posicionamento de voto final sobre o conxunto. Esta mestura foi utilizada como excusa nesta ocasión pola principal partido da oposición, polo Partido Popular, para votar en contra dunha cuestión de grande calado para a poboación como son as axudas de transporte e a gratuidade dos abonos de Renfe en cercanías e media distancia convencional. A non convalidación do Real Decreto Lei 9/2024 supón un golpe para as miles de persoas traballadoras e para a mocidade que desde o 23 de xaneiro xa non pode dispor de novos abonos gratuitos de Renfe. O rexeitamento Real Decreto Lei non pode ser a excusa para abandonar a máis de 80.000 galegas e galegos que usan a diario o transporte público e o Goberno ten a obriga de aprobar un novo texto que recolla estas axudas e cumpra co compromiso adquirido co BNG e coa cidadanía. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal do BNG presenta para aprobación no Pleno da Corporación esta moción propoñendo un único acordo que é solicitar ao Goberno do Estado a aprobación urxente dun Real Decreto Lei individualizado que garanta que as axudas, descontos e bonificacións en materia de transporte se fagan novamente efectivas con carácter inmediato. Quero puntualizar. Ben, o que predico na oposición cando estou no Concello de Porriño non ten por que coincidir co do meu partido, neste caso non coincide co do meu partido. Sí que claro que esta aprobación deste decreto ómnibus, como se chama, que propón o BNG, que eles votaron a favor, por certo, eles votaron a favor, estarán en contra do decreto ómnibus, pero votaron a favor. Sí que é certo que cando o Goberno do Partido Popular do Porriño trae decretos ómnibus e os truxo con un desglose de obras de 2, 3 millóns, 15, 20 obras, nós desde a oposición sempre pedimos que se votaran individualizadamente e non se nos fixo caso. Por tanto, se nos queixamos estando aquí en Porriño dos decretos ómnibus do Partido Popular, evidentemente, esta forma de facer as cousas que é unha estrategia pura e dura política por parte do Partido Socialista. En este caso, estou de acordo cas medidas sociais, pero creo que o mellor para que salgan adiante o mellor levarse individualizadas, que o que todos os españoles queren é que salgan individualizadas, porque senón non saldrían ca situación política actual, ca presión política de Junts e los outros, como digo yo,
pues estamos así, por culpa de egos y luchas partidistas entre partidos, y si en Porriño predicamos, en este caso, que as obras teñen que votarse por separado, porque non estábamos de acordo con todas, si con algunhas, pois cando se fala de pensións e dereitos sociais e tributarios, en este caso salario mínimo, nos opinamos que, como BNG, que sí que ten todo o sentido do mundo que se voten individualmente e que ningún pensionista chegue a fin de mes pois ca pensión reducida. O interés xeralte que está por encima dos partidos en estes casos. Gracias. Paso a ler as preguntas. Logo teño un par de rogos tamén. A primeira pregunta ten que ver coa escola infantil. O Porriño quedou sen 30 prazas para nenos e nenas na escola infantil de doantes de sangue e outros 22 en Torneiros, sin contar todas aquelas familias que non podendo esperar matricularon as súas crianzas noutros concellos ou en escolas privadas e xa non figuran nesta listaxe de agarda. A Xunta recibiu 35 millóns de euros entre 2021 e 2023 para aumentar prazas públicas de escolas infantís e recentemente a Consellería de Política Social anunciou que devolverá 22,3 millóns facendo uso de menos da metade, prevendo gastarse só 12,54 millóns de euros. As preguntas son: están realmente licitadas as novas dúas garderías infantís de Budiño e Pontellas ou foi outro anuncio publicitario do alcalde como cando dixo na prensa que estarían construídas antes de que remate 2024? Considera o alcalde que se están prestando un servizo gratuito e universal de escolarización infantil no concello, vistos os datos que revelan as recentes listas de agarda nas que se quedaron 52 nenos e nenas sin praza solicitada nas escolas Galiña Azul? Por que non se realizan as labores de mantemento na escola infantil de Torneiros? Por que piden á escola que meta por rexistro labores de mantemento que son competencia municipal si xa saben que as ten que facer o concello? A que se debe o retraso nestas obrigas? É por falta de orzamento, como se lle dixo a AMPA? Cando vai presentar o alcalde o orzamento municipal ao pleno da corporación? Por que non se fixo en tempo e forma, tendo en conta que o seu goberno ten 8 dedicacións exclusivas, 7 máis o alcalde, máis os cargos de confianza? Ben, e un par de rogos. Un que ten que ver coa policía local, o rogo é que vixíe o cumprimento das licencias de terrazas, porque hai algúns negocios que sobradamente ocupan máis espazo do solicitado e en ocasións pois ocupan a rúa sin deixar nin siquiera un vial de acceso, entorpecendo a vía pública. Hai en xeral tamén unha queixa generalizada da pouca presencia policial na rúa, e un rogo para que tomen nota. E un outro rogo que, durante as pasadas festas de Nadal non nos parece moi ético que o reparto de chocolate se faga mans do goberno, e recibe moitas críticas que nós tamén secundamos, e concretamente o día do acto da cabalgata de Reis, que, é verdad que tuvo que cambiarse por motivos meteorolóxicos e entendo que eso sempre afecta a planificación do evento, pero houve moitas queixas en cuanto á totalidade do acto, que se dirixiu en español, o tipo de música que non era música infantil e, sobre todo, máis perigoso, que se vían riscos de seguridade na organización do evento. Non había vallas para marcar as fileiras dos rapaces e, había certo perigo en ese acto. E iso é todo por a miña parte. Gracias.
Nada, un par de rogos e un par de preguntas. Bueno, un par delas, como non as escribín no anterior pleno e non sei se serían contestadas ou non, vou incidir sobre elas. Bueno, primeiro sobre, desde o BNG estamos impulsando desde a oposición unha mellor xestión dos residuos orgánicos no Porriño. Efectivamente se están dando pasos neste sentido, coa colocación dos contedores orgánicos marróns, mas o que estamos observando é que se están colocando no Porriño sen ningún tipo de criterio. Isto é, hai zonas no centro que non teñen de densidade poboacional elevada, no casco urbano do Porriño, que non teñen estes contedores orgánicos e se colocan nas zonas, por exemplo, de cans ou zonas de casas que teñen a capacidade eles mesmos de xestionar de outra forma ese tipo de residuos. Entón, gustaríanos que houbera unha recolocación dos contedores marróns na rúa e que se amplificase non somente ao casco urbano de Porriño, sino tamén a Torneiros e todas aquelas concentracións de ou casas ou de edificios que pode haber nas parroquias e cuxa xestión deste tipo de residuo orgánico é difícil sen contedores marróns. Tamén, por suposto, unha maior información á veciñanza, porque é abrir o contedor marrón e atopaste de todo aí. Está funcionando prácticamente igual que o contedor gris de resto, é dicir, carece de sentido colocar sin máis un contedor se non cumpre as funcións para as que naceu. Entón solicitamos información de cara á poboación. Por outra banda, tamén comentei no anterior pleno que houve un vertido de rodas nas gandras de Budiño, nunha zona moi sensível. Comentei no seu momento tamén que é un produto altamente contaminante polo cadmio e polo chumbo que emite cara aos acuíferos. E a pregunta é se se encoou o expediente a ese veciño ou esa veciña para a retirada deses restos de rodas, se se encoou e en que momento está o trámite dese expediente e se non se encoou a que se espera para facelo. Despois se están dando no Porriño unha serie de roubos, os últimos son na farmacia das Torres, 2 seguidos en 2 semanas, e nalgúns negocios da zona leste do Porriño. Entón, o que solicitamos desde aquí, independentemente do traballo que teña que facer a Garda Civil, é que a Policía Local se pasee un poquinho máis co ánimo disuasorio para que non sigan acontecendo este tipo de roubos, porque roubos chaman a roubos. E por último, dada a cantidade de densidade, de mocidade e de rapaces e de rapazas que por mor da existencia dun instituto do Pino Manso máis do CEIP Antonio Palacios, perdón, do CEIP Xosé Fernández López máis do CPR Hermanos Quiroga, a pregunta é se o Concello ten a intención de ampliar a beirarrúa que vai desde os semáforos da Rúa Cruceiro até a entrada do instituto. Moitas grazas. Bueno, pois, dende o Partido Popular, perdón, do Partido Socialista, queremos solicitar que se atendan, bueno, tiñamos anotado antes da súa resposta, Alejandro, que se atendesen as peticións da Escola Infantil de Torneiros en canto ao mantenimento, o que esa AMPA está a denunciar. Entón, só nos queda dicir que sería conveniente iso unha reunión entre o Concello e esa AMPA para intentar acordar e achegar discrepancias entre ambos, non? Tamén queríamos un rogo que se plantee poñer remedio aos laterais da cuberta da Marquesina do Illas Pinamanso, porque a que se puso agora, que está ben, porque polo menos teñen onde coixarse, con respecto ao que había anteriormente, non ten cobertos os laterais, coa chova, co vento, os rapaces metense ali debaixo e mollanse igual. Entón, a ver se se pode buscar un xeito de que eses laterales queden cobertos. Despois, en preguntas, queríamos, antes de nada, preguntar que tal, dado un accidente que tuvo unha patrulla da Policía Local
a finais justo despois do pleno do ano pasado, no último pleno de decembro. Primeiro se sufriron algún dano persoal os ocupantes. Despois, queríamos preguntar tamén a este respecto cantos asentes ou cantas patrullas se topaban traballando neses intres, prestando servicio no Porriño. E, ademais, como todos o soubemos pola prensa, referencia a esta persecución dun vehículo que se saltou un control policial en Vigo, e no que intervino unha patrulla de policía local do Porriño, así como patrullas de policías locais de Vigo. Queríamos saber por que motivo non se solicitou a intervención da Garda Civil de Tráfico, xa que se trataba de viales da súa competencia. Neste senso tamén queríamos saber cantos vehículos ten adscritos ao servicio da policía local, posto que, por exemplo, agora vai tardar un pouquiño, creo que en estar arransado, por exemplo, o Golfo, vehículo siniestrado. Tamén queríamos preguntar se teñen pensado repoñer a marquesina do templete pola que realmente corresponde o diseño original de Antonio Palacios, se vai facer algún tipo de arranso nese sentido ou se vai quedar esta mesma marquesina que se puso agora e que non se corresponde con modelo inicial. Tamén, en vista do decreto asinado 22 de 1 de 2025 recoñecendo unha ocupación de vía pública nunhas obras dunha vivenda de Arrocha de Atios, queríamos preguntar se se realizou a inspección urbanística solicitada no anterior pleno de decembre. Tamén, que dada a súa resposta ás preguntas do pleno de decembro, queríamos preguntar cantas sancións se registraron no parking de autocaravanas, pois vostedes na súa resposta poñen que efectivamente é un parking de autocaravanas no que somente deberían estar autocaravanas 24 horas. Neste parking de autocaravanas non se está levando ningún tipo de control, hai tanto vehículos como caravanas que nin teñen correspondente cartón das 24 horas ni nada polo estilo. Entón, sí que me gustaría que houvese un poquinho máis de control nese parking. Gracias. Vale, sobre o programa integrado de emprego que está actualmente xestionándose na oficina de Por Emprego, empezou en outubro e o día 1 de enero, xa no mes pasado preguntén, era a fecha límite para contratar os técnicos. Resulta que a semana pasada salen as bases para a contratación destes dous técnicos de orientación laboral e a pregunta é, a espera de que este proceso se concluya, nos gustaría saber desde outubro quen está levando as tareas deste plan integrado de emprego, xa que non están os dous técnicos. Levamos 3 meses sin saber realmente quen é o que está dirixindo ese plan integrado de empleo. Temos unha queixa sobre o tráfico na gasolinera low cost que hai salindo hacia Cans. Hai dasa circunstancia de que moitas veces a xente que, sobre todo, que vende Porriño hacia Cans, que quere repostar, ten que girar á izquierda, ten que bloquear ese paso. Queríamos saber se se reciben chamadas ou denuncias relacionadas coas colas de coches coa gasolineira ou se existen algún plan para xestionar estas incidencias, como contratar co propietario para facer posibles cambios na ubicación dos depósitos ou construción de novos accesos que vemos ou señalizacións de sinais de dirección obligatoria, por exemplo, para algúns lados, para solucionar este problema. Sobre a unidade de atención de drogodependencia, xa fai máis dun ano, se anunciou por parte da Xunta de Galicia que este servicio que se presta municipalmente e na que se ha subvencionado pola Xunta de Galicia iba a pasar a mans de Sergas no ano 2025. Encontramos que nos orzamentos da Xunta de Galicia non ven estipulada esa transferencia desta unidade e queremos saber se o Goberno local contactou ca Xunta de Galicia para expresar a disconformidade ou se ten algunha información sobre as previsións respecto a esa transferencia prometida xa fai un ano. Con respecto ao uso de vehículos municipais, queremos saber se é necesario que os concelleros sin dedicación exclusiva usen vehículos municipais para pernoctar nos seus domicilios e estacionalos en garaxes personais. Sobre os pisos turísticos, nos gustaría saber cantos pisos turísticos teñen licencia de actividade actualmente no Porriño. Sobre a ocupación nos pabellóns municipais, queremos saber cal é a distribución de horaria por actividade ou por modalidade deportiva nos pabellóns municipais e dos colexios,
Gustaríamos saber o porcentaxe e as horas exactas dedicadas a cada deporte, como balonmano, baloncesto, ginesa rítmica ou patinaxe. E o tenis, bueno, todos os deportes. Quizá me olvide algún aquí, pero de todos. Queremos saber o desglose en horas de uso sobre cada instalación. E sobre a recaudación que se produce nos pabellóns municipais e campos de fútbol, que son instalacións municipais e colocan lonas publicitarias, nos gustaría saber, xa que son instalacións municipales, que monto de recaudación obtén cada club deportivo de Porriño por publicidade colocada en instalacións municipais, incluindo pancartas e vallas. Sobre a área de autocaravanas, responderon o mes pasado que o control da área de autocaravanas corresponde á policía local e é de sobra coñecido que aí está aparcando a área de autocaravanas, caravanas durante máis de 24 horas seguro, porque o vexo todos os días. Queremos saber cantas inspeccións fixa a policía local desde que se estableceu a norma das 24 horas e que medidas se están tomando para garantizar o cumprimento da normativa, dado que as autocaravanas permanecen máis tempo do permitido. En canto ás axudas de fondos europeos para torneiros a rehabilitación de vivendas, queremos saber cantas comunidades de propietarios se beneficiaron efectivamente destas axudas e cantas quedaron fora por descoñecemento. E sobre o interventor e interventora municipal que está pendente de nombrar, me gustaría saber como están esas xestións ou se ten pensado seguir como está ahora. Nada máis.